Ola, imos vos contar un conto no que a mí si vai. Estas ilustracións as fixemos entre todos os nenos e nenas de quinto e sexto. E o conto titúlase Rosa Caramelo. Había unha vez no país dos elefantes unha manda na que as elefantes eran suaves como o veludo, tiñan os ollos grandes e brillantes e a pel cor rosa caramelo. Todo isto debíase a que, dende o seu nacemento, as elefantes só comían anémones e peonias, e non era porque lles gustaran estas flores. As anémones e aínda peor as peonias. Teñen un sabor malísimo, pero iso sí, dan unha pel suave, rosada e uns ollos grandes e brillantes. As anémones e as peonias medraban nun xardinciño balado. As elefantiñas vivían ali e pasaban o día xogando entre elas e comendo flores. Pequenas, decían os seus pais, tedes que comer todas as peonias e non deixar ninguna só anémone, ou non vos faredes tan suaves e tan rosas como as vosas nais, nin teredes os ollos tan grandes e brillantes. E cando sesades grandes, ningún guapo elefante quererá casar con vos. Para volverse máis rosas, as elefantiñas levaban zapatiños de cor rosa, colos de cor rosa e grandes lazos cor rosa na punta do rabo. Desde o seu xardinciño balado, as elefantiñas vían os seus irmáns e os seus curmáns, todos da súa fermosa cor gris elefante, que xogaban na sabana, comían erva verde, duchábanse no río, emborcallábanse na lama e dormían a súa sesta debaixo das árbores. Só Margarita, entre todas as pequenas elefantas, non se volvía ningún pouquiño rosa, por máis anémonas e peonias que comera. Isto, poño un pouco triste, a mamá elefante facía enfadar a papá elefante. Mexamos, Margarita, dicíalle, por que ses con esa horrible cor gris que sentan tan mal a unha elefantiña? E que non te esforzas, e que és unha nena rebelde? Moito cuidado, Margarita, se segues así, non chegarás a ser nunca unha fermosa elefanta. E Margarita, cada vez máis gris, roía unhas cantas anémones e unhas poucas peonias, para que os seus pais estiveran contentos. Pero pasou o tempo e Margarita non se volveu de cor rosa. O seu pai e a súa nai perderon pouco a pouco a esperanza de vela convertida nunha elefanta guapa e suave, de ollos grandes e brillantes, e decidiron deixala en paz. En un bo día, Margarita, feliz, saíu do seu xardinciño balado, quitou os zapatiños, o colo e o lazo de cor rosa e foi xogar sobre a erva alta, entre as árbores de froitos exquisitos e nas pozas de lama. As outras elefantiñas miraban desde o seu xardín. O primeiro día, aterradas. O segundo día, con desaprobación. O terceiro día, perplexas. O cuarto día, mortas de envexa. Ao quinto día, as elefantiñas máis valentes empezaron a sair unha tras
balado, e os zapatiños, os colos e os bonitos lazos rosas quedaron entre as peonias e as anémones. Despois de xogar na erva, de probar os riquísimos froitos e de dormir á sombra das grandes árboles, ninguna sola elefantiña quixo volver nunca máis a levar zapatillos, nin a comer peonias ou anémones, nin a vivir dentro dun xardín balado. E desde aquel día é moi difícil saber, vendo xogar os pequenos elefantes de Amanda, cales son elefantes e cales son elefantas. Parécense tanto.